Galicia é vida. E onde hai tanta vida, hai ciencia para entendela, coidala e transformala. Por iso non é de extrañar que vayamos un paso por diante en biotecnoloxía. Levamos unha década demostrando e os resultados están á vista. Un ecosistema vivo, en crecemento, conectado, con vocación global. Hoxe damos un paso máis, queremos facer unha estrategia de Horizonte 2630 para convertir este sector nunha referencia da Galicia calidade do futuro. A Estrategia da Biotecnoloxía en Galicia 2026-2030 nace para acelerar o camiño entre a investigación e as solucións reais. Solucións para a saúde, para a alimentación, para a sustentabilidade e para a industria. O ecosistema bio en Galicia agora mesmo se dispón de empresas, experiencia, centros, coñecemento e talento. O principal reto que temos é xerar sinerxias neste sector para incrementar o seu valor engadido. Cando a investigación se conecta con necesidades reais, o coñecemento avanza máis rápido e a nosa capacidade de mellorar a vida das persoas tamén. A ciencia excelente requiere de infraestructuras avanzadas. En Galicia, os centros que traballamos en tecnoloxía apoiamos a investigación bio para que chegue máis lonxe e se convirta en innovación. O coñecemento é o xerme do ecosistema bio de Galicia. Un ecosistema dinámico, especializado, con vocación internacional e con capacidade para xerar emprego cualificado, investimento e innovación. Agora é o momento de dar un paso máis alá. Para unha startup bio, unha estrategia así significa gañar velocidade, validar mellor, escalar antes, atraer talento e estar moito máis preto do mercado. A biotecnoloxía galega é sinónimo de potencia industrial. Unha estrategia como esta é un impulso para xerar máis valor desde aquí hasta o mercado global. Porque unha estrategia non é só unha declaración de intencións, senón un compromiso. A nova estrategia biogalega artellarase arredor de 5 eixes, cun orzamento de 805 millóns de euros. O obxectivo é claro: impulsar o crecemento empresarial, a internacionalización, o acceso a financiamento, a transferencia tecnolóxica, a atracción de talento e o desenvolvemento de novas infraestructuras de apoio ao sector. Ambiciosa, transformadora, investidora, participativa. A Estrategia da Biotecnoloxía en Galicia 2026-2030 é unha aposta polo futuro. Para consolidar a Galicia como biorrexión de excelencia recoñecida en Europa e no mundo.